Nos facemos con 30 personas e coa facturación que temos facemos un traballo que é traballo de investigación para os fármacos de dentro de 10 anos. Entón está demostrado que sí se pode facer, se pode aproveitar o rural, digamos, coas novas tecnoloxías e con outras cousas, e non tens que estar na cidade. Pero o que si está claro é que a xente vai a necesitar da terra para seguir alimentándose, non? Entonces non hai mellor sitio onde emprender que na agricultura, e a agricultura está ligada ao rural. No medio do mundo pelexamos con todas as nosas forzas por ser mellores. E para iso, somos conscientes de que hai un lugar escuro e outro máis luminoso. O lugar escuro ten que ser sempre o que percorremos, pero o lugar luminoso é o da aprendizaxe, que é o lugar ao que imos. Calquera das empresas de aquí Touro, eu creo que se van bastante ben. É xente moi inteligente, está claro que a necesidade de desarrollo de genio é toda a verdade. Iso é totalmente algo. A luz, moitas veces, acéndese no lume dunha panadería ou moldéase con valores tradicionais. A luz, outras veces, a atopamos viaxando, escoitando, convivindo ou saindo de festa. Podemos ter soños como todos os demais, e digo que no medio do mundo hai un camiño que nos leva ao noso lugar de traballo.